temos propostas porque somos a alternativa galega 100%. Vos, como a min, sabedes que hai moita xente desesperanzada, que hai moita xente resignada, que hai moita xente apática, cabreada e indignada. E a todos eles temoslles que decir que lle teñen que dar valor ao seu voto, porque si eles non van a votar o día 20, nas Cortes Xerais do Estado vanse seguir tomando decisións. Que eles non participen o día 20 vai significar que outros van tomar as decisións por eles. Nos temos que ter claro que é necesario mobilizar a xente nova para transformar co noso voto. Podemos transformar as cousas co noso voto. Utilizar a nosa capacidade de indignación para transformar a realidade que non nos gusta. O poder quere que pasemos. O poder quere que non nos movilicemos na defensa dos nosos dereitos. E non quere que votemos o Bloque Nacionalista Galego. Temos que darlles donde máis lles doe. Non lles doe a abstención. Non lles doe o voto en branco. Non lles doe o voto nulo. Non lles doe que quedemos na casa a dormir porque non nos apetece ou porque, bueno, o sábado foi duro. Non, iso non lles doe. Non lles doe ninguna desas cuestións. E, de feito, iso vai lle dar máis alento ás aspiracións do Partido Popular por conseguir a maioría absoluta. E só o Bloque Nacionalista Galego pode ser o dique que free as políticas de dereita. Só o Bloque Nacionalista Galego. Pero a min permitídeme que empece falando do seguinte. Dende logo, para mí sempre é unha honra, un orgullo encontrarme rodeado de xente moza, de xente viva, non? Para min, dende logo, é unha profunda satisfacción ver como cada día máis xente, mozos e mozas, se incorporan ao Bloque Nacionalista Galego. Como facedes de maneira activa, participativa, como os facedes, por exemplo, participando nas listas electorais do Bloque Nacionalista Galego. E a segunda cuestión, como facedes sin ser o escenario de cartón pedra? Activos, participativos, con capacidade. Eu de verdade vos lo digo, vades a máis de tal maneira que, francamente, isto se está poñendo difícil, difícil, difícil. Porque os compañeiros e compañeiras que me precederon no uso da palabra, eu creo que xa vos lo explicaron todo con claridade. Polo tanto, a mí, si me permitides este xesto, inclínome ante vos, absolutamente ante vos, porque si o Bloque Nacionalista Galego é a forza do povo galego que non se resigna, que loita porque sabe que é posible un futuro mellor, os mozos e mozas, dende logo, non sei se é correcto, pero sodes a gasolina, o gasoil, o super, a gasolina super que fai mover a esta organización e que fará posible. O poder quere que pasemos. O poder quere que non nos mobilicemos na defensa dos nosos dereitos. E non quere que votemos o Bloque Nacionalista Galego. Temos que darlles donde máis lles doe. Non lles doe a abstención, non lles doe o voto en branco, non lles doe o voto nulo, non lles doe que quedemos na casa a dormir porque non nos apetece ou porque, bueno, o sábado foi duro. Non, iso non lles doe. Non lles doe ninguna desas cuestións. E, de feito, iso vai lle dar máis alento ás aspiracións do Partido Popular por conseguir a maioría absoluta. E só o Bloque Nacionalista Galego pode ser o dique que free as políticas de dereita. Só o Bloque Nacionalista Galego. As cifras de paro xuvenil na Galiza son escandalosas. Escandalosas. Non hai país que poida ter futuro con semellantes cifras de paro. Aquí teño os dados que dá a EPA. En menores de 30 anos, 68.600 parados e paradas, en fin, de menos de 30 anos. Podemos coller o paro registrado. En menos de 30 anos, menores de 30 anos, 48.617 mozos e mozas parados. Tanto ten
colleron a cifra como a outra. É escandalosamente alto. E ademais está absolutamente minusvalorado ou disminuído esa cifra real porque aquí se emigra por miles. Miles de xóvenes en este momento ou non coñecedes amigos, colegas, compañeiros, non nos conocemos. Que collen a maleta e se va. E se van. E eso que está disimulando, facendo que esas cifras non sexan aínda máis escandalosamente altos. Polo tanto, crear emprego significa cambio de rumbo, democracia, autogoverno, cambio da política económica, traballo, dereitos. E dentro deso, efectivamente, nós tamén temos propostas específicas, ¿no? Dende logo, tendo a política económica ten que ter como norte a creación de traballo. Traballo para os xóvenes, salarios dignos, igualdade de oportunidades real, conquistas aínda por ter como que a igual traballo, igual salario, salario mínimo interprofesional para contratos en prácticas e formación, e volvo a insistir, para facelo certo, cambio de rumbo, voto alternativo, alternativa galega de esquerdas, bloque nacionalista galego. Pois efectivamente, nós temos que empezar a pensar que non estamos todos no mismo lado, non estamos todos no mismo lado, non? E me ven a cabeza que lo de Fausto, me parece que era Fausto, non? Eu non quero que ti queres, eu non quero que ti queres que eu son doutra condisao. Pois eso, nós non queremos o que quere a dereita, nós queremos país, Galiza, e por eso 20N coa cabeza en Galiza, co corazón na esquerda, bloque nacionalista galego, doeralles, doeralles, ánimo. Vamos. Somos que veñen sen pan, sen do seu.